Che mamá, coño, xa había tempo que non vía animales deste cabalo, sí, pero o gando este non. Me chamou a atención. Vin a mirar a este gando tan bonito que temos aquí no monte e atopei a un home que estaba mirando pa elas, que se chama Manolo, que me fixo un comentario que me parece digno de gravar. Entón, Manolo, que me contabas? No, que con tiempo andábamos por aquí no monte tamén co gando, bueno, nas rapaces había rebaños de ovellas, isto estaba máis limpio que ahora, claro. Vale, notas diferencia dende que non hai gando a hora de Sí, como cambia? Mi má, esta hora está feito un bosque, que antes estaba todo limpio, non había. Esos montes estaban escampados máis ahora que ahora. Porque antes se apañaba o toxo, e o monte estaba limpio sempre. A ver, igual antes incluso era de máis, antes hasta había peleas polo toxo, decíame miña abuela, que a ver, hasta para apañar o estrume, que a veces había hasta peleas polo estrume. Sí, porque os apañaba yo oito aos outros, eso. Os que tiñan tomadas cachadas, no monte se iban as cachadas, non? Porque antes tamén se apañaban moitos feixes de toxo pa as pozas, pa estrumar as pozas. Que antes non había alcantarillado, se facían as pozas, criaban un cerdiño, casas por aí, e estrumar o cerdo, eso. O que habería que facer un desbroce e despois deixalas que veñan despois xa van creando elas pasto. Sí, claro. Na primavera, na primavera cando veña a abril e maio, empeza isto a brotar o herbazo e eso. Pero antes botaba máis porque non había toxo, non había esta maleza tan grande que hai por aí. Entonces, pois. Nin había tantos lumes. Non, tampouco. Non había lume porque había pouco gardar tamén. Claro, é que antes era o punto contrario, antes estaba todo esquilmado, antes era todo monte raso. Non había leña no monte, non había follico, non había nada, porque a xente toda garxa para a casa. Había tempo que non vía estos animales no monte como ahora. Aparte, estes son preciosos con eses cornos. Son bonitos, sí. Pois Pois eu me parei a mirar isto. Coño, fui un pouco a mirar para eles, e eu, coño, non sei de quen serán, dixen eu. Pois aquí está un dos culpables. Está bonito, está. Pois aí andan, pois mira, a controlar as silveiras, a facer pasto e a darlle valor paisaxístico. Pois alégrome que lle gustara, Manolo, entón. Sí, bueno, é de onde eres? Eu son daqui de Lourizán. És de Lourizán, non? No.